Os fogóns serán protagonistas durante o Nadal na Pobra. O Concello retoma os obradoiros de cociña nestas datas logo do éxito do ano pasado. A Pobra do Caramiñal ofertará obradoiros de cociña durante o Nadal. Repítese así a iniciativa do ano pasado onde 50 persoas se formaron nesta disciplina. Os obradoiros estarán impartidos por Luís Arijón o venres 13 e por Iago Pazos o venres 27. Grandes coñecedores da cociña galega e dos produtos de proximidade. Un ano máis vamos a repetir o que son as mostras de cociña, porque xa as fixemos o ano pasado e tiveron moitísimo éxito, porque a xente lle gusta, o que resulta atractivo aprender recetas, aprender como se cociña, pero que a maiores nós o facemos sempre pensando e centrándonos no produto de proximidade, no produto de calidade que se vende na Praza de Abastos. Deste ano, este Nadal, vamos a contar con dúas mostras, unha será o venres 13 a cargo de Luís Arijón, do restaurante No Gira, e outra será o 27 de decembro a cargo de Iago Pazos de Abastos.0. Para inscribirse, deberás enviar un correo electrónico ao Concello da Pobra solicitando anotarse nun dos 2 días. No caso de querer asistir a ambas xornadas, deberás seleccionar por preferencia e pasar á lista de agarda na segunda opción. Hai que anotarse enviando un correo electrónico a partir de mañá, día 5, a promocioneconómicapobra@gmail.com. Nese correo electrónico hai que detallar nome e apelidos e un teléfono de contacto. Só se pode apuntar cada persoa a unha das mostras e se quere apuntarse ás dúas, a outra na que se anote vai ser na lista de agarda. Despois do éxito colleitado no pasado do Nadal, o Concello aposta de novo por uns obradoiros logo da alta demanda que se rexistrou no 2023. Como novidade, esta edición os participantes poderán levar á casa as receitas en formato físico nun papel plastificado. Se a repetimos é porque foi un éxito, porque o ano pasado quedou en xente da Garda e que van a ser 25 os veciños e os veciñas que poden participar en cada unha das mostras. Neste ano pois vamos a ter impresas xa previamente os que son as recetas para que de maneira máis fácil se podan lembrar unha vez que ti as fas na casa. Algo que nos comentaron tamén o ano pasado é que van a ser digamos que, aínda que son recetas moi traballadas, sí que son fáciles de realizar pois na casa de cada quen. E mesmo despois de unha vez o produto que se vai cociñar aquí, poden, digamos que, probar eses platos que poden eles despois facer pois ben nestas datas tan sinaladas.